Estamos aquí onde a ponte medieval coñecida na actualidade como Ponte de Balaídos. Era unha ponte que antes da modificación do curso do río cruzaba o río hoxe chamado Lagares, históricamente chamado río Sárdoma, un nome que tamén deu nome a unha das parroquias de Vigo, pero originariamente era o nome do río, Sárdoma, unha palabra prerromana que ven significando algo así como río grande. E esta ponte históricamente aparece documentada como Ponte de Balaído, así en singular. O nome Balaídos, así xa en plural, como digo, é un plural secundario. Cada unha das zonas chamábase Balaído, en singular, Balaído da Ponte, Balaído de dentro, Balaído de fora. Toda esta zona que queda entre estas parroquias de Matamá, Comesaña, Castrelos e Coia recibía eses nomes e deduciron que o conxunto, o nome sería en plural Balaídos, pero xa digo que este plural non é un plural histórico, aínda que despois se consolidou como forma habitual grazas ao nome do estadio. Balaído é un colectivo de abeleiras, é a alteración dun antigo abelaído. A forma máis común destes colectivos é a que ten 4 sílabas, abeledo, abeleda, ás veces con conservación dun N, abelendo, abelenda, e son menos frecuentes estas formas coas as dúas vogais no interior, abelaído e abelaíndo, que tamén existen, hai dous no nomenclator. Hai dous lugares chamados Abelaído nos concellos do Concello Pontevedrés da Lama e no Ourensán de San Xoán de Río, e tamén é unha variante con nasal Abelaíndo, é o nome dun núcleo de poboación do Concello Pontevedrés de Cerdedo. Esta variante Balaído perdeu a inicial de Abelaído e alterou tamén o vocalismo respecto a estas zonas. As abeleiras eran unha árbore moi común na flora tradicional galega. Cóntanse por centos os topónimos derivados do nome desta árbore, que deriva dunha palabra italiana, unha palabra latina, abelana, que propiamente é un derivado do nome dunha cidade italiana, a cidade de Abella. Tiña un nome antigo, a árbore, independentemente do nome de abeleira, que é o nome común, tiña un nome anterior a este nome latino que deu orixe, por exemplo, ao topónimo Cualedro, en Ourense, que é un antigo corledo, que é un colectivo tamén co mesmo sufixo, a partir de Corilus, que é o nome científico que ten a abeleira. A especie vegetal ten como nome científico Corilus abellana. Así pois, Balaídos é un antigo abelaído, que é un colectivo que fai referencia á flora local. Balaído é un antigo abelaído, que quere dicir bosque de abeleiras. E aquí nos arredores do estadio, a beira do río, ainda quedan exemplares de abeleira, que seguramente foi a árbore común na zona e foi a que motivou o nome de Balaídos.